155.5. ¿Perdón? 155.5. Non ten nada que ver, dice, cando unha pregunta fose cualificada con urxencia ou inclusión na orden do día, requerirá comunicación a Xunta de Galicia con 48 horas de antelación. Que ten que ver este punto coa pregunta que estamos a... No regulamento, cada grupo parlamentar ten dereito a formular unha pregunta ao presidente. De eso se deriva un debate específico con ese grupo parlamentar. O feito de que se acumule, non hai ningún precedente nesta legislatura, pese que moitas ocasións os grupos parlamentarios formulamos preguntas sobre o mesmo tema, e desde o noso punto de vista é un intento de aplicarse e con efecto retroactivo os recortes que se nos pretenden imponer o grupo parlamentario do BNG. Señora presidenta, queremos formalizar a nosa máis respectuosa queixa con modo de dirixir esta Cámara. Vostede está... Señora Prado, tranquilícese. Está desnaturalizando a sesión de control, señora presidenta. Esta non é unha pregunta máis. Desnaturaliza e mistura a propia función do Parlamento co Executivo. Está facendo o que lle di o señor Feijó. Está facendo, vostede está facendo o que lle di o señor Feijó. E, desde logo, conste a nosa protesta e nos imos quedar neste pleno por respeto aos doentes e as súas familias que queren que formulemos esta pregunta. Moitas grazas, señora. Pero vostede non está en contra. Moitas grazas, señora Díaz, xa non ten a palabra. Ben, non é a primeira vez que se acumulan preguntas, e vostedes o saben. En calquera caso, é unha potestade da presidencia da Cámara que lle atribuye a moderación dos debates, e, por tanto, non vou pedir permiso, non vou pedir permiso, simplemente vou facer uso das miñas potestades na moderación dos debates. Por lo tanto, o que despido é que fagan os apelos.